Obrigada, señor presidente. Señora presidenta, hoxe na Unión Europea, sobre todo nos povos do Sul, Galiza entre eles, moitas persoas sofren de pobreza, fome e exclusión social. A presidenta debería encamiñar os traballos para establecer a renda básica universal. A saúde, o acceso aos medicamentos. Nestes días, persoas doentes de hepatitis C non reciben medicamento a causa da especulación e da troika. Non acha a presidenta que debería recuperar os servizos públicos e garantir o acceso de todas as persoas á saúde? Do desemprego e do desemprego que atinxe aos xovens nada foi dito tamén. 31 de marzo, fin das cuotas leiteiras. A preocupación no sector é grande. A redución dos preços na orixe tamén son unha realidade. Debería, señora presidenta, propor que continúen as políticas públicas para o controlo da produción. Sumarémonos ao vento do Sul que chegará da Grecia con Siriza para recuperar as mudanzas que tanto precisa a Unión Europea. Vielen Dank, Frau Kollegin Senra Rodriguez. Es folgt Herr Kollege Buonanno. Grazie signor Presidente. Io mi rivolgo a chi oggi inizia questa avventura del semestre europeo.